Ola, que tal? Son Óscar, o xestor das redes sociais de R, e hoxe queria che contar unha das vantaxes que ten o noso Deco 4K. Unha das funcionalidades que máis valorades vos na nosa tele é rebobina, e grazas ao Deco 4K e a Android TV, pois podes acceder a moitísimos máis contidos. Polloche un exemplo. Aquí tedes o menú principal, cando pinchades o botón da casiña no mando, e aquí, como vedes, tedes a parte da televisión, de rebobina, pois ben, só tedes que ir abaixo, a apps, a Google Play, e aquí buscar as aplicacións que a vos interesan. Entón, unha das que eu máis uso, cale, pois a de Radio Televisión Española. Entón, simplemente busco aquí, a aplicación chamase a la carta de Radio Televisión Española, podemos escribir, por exemplo, RTVE. Aquí tedes a aplicación, como no caso do móvil ou nunha tablet, pois instalamos a aplicación e unha vez que a temos, dámoslle a abrir. Aquí tedes programas que les destacan, tedes series de televisión. Despois, unha cousa que a mí me gusta moito, que é o que consulto, son os contidos de arquivo. Por qué? Porque eu me acordo cando era pequeno, había aquí contidos tipo Barrio Sésamo. Pois aquí teño a Barrio Sésamo e podo ver a Don Pimpón e a Espinete. Tamén un contido da miña infancia, a Bruja Avería, a Bola de Cristal. Pois vou aquí, vexo o contido e aquí temos, por exemplo, a Alaska Mesa Pablo Carbonell, se o queremos ver, temos a canción dos Electroduendes e temos contidos que nos recordan a nosa infancia, tamén podemos contrastar con eles a ver se eran tan bonitos como pensábamos ou non. Contidos tamén moi interesantes que teñen, por exemplo, se vichedes El hombre y la tierra de Filipe Rodríguez de la Fuente, pois aquí tamén tedes os seus programas. Como digo, é un complemento perfecto de rebobina, ten programas de calidade estupendos e accesibles a través dun botón. Agora que vos gustara este consello e ata a próxima.